Ola, hoxe toca o xogo das carreiras de esponsas. Aínda que non deberías mollarte, pode ser que algunha auga te salpique. Imos a xogar entón. Hoxe toca xogar a un xogo de auga, mais neste xogo non tes que estar metida na auga, pero sí que te vas a mollar e refrescar. O xogo durará un tempo indefinido, dependerá das destrezas de todos e todas as participantes e do número de persoas de cada equipo. Para xogar preciso unha botella de 1 litro de cristal, unha cuarta parte dunha esponsa por persoa, un balde cheo de auga por equipo. No xogo elimínase alguén? Non. O xogo remata cando todo o equipo gaña porque conseguiu o obxectivo do xogo, encher a botella ata que a auga reborde. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de as carreiras de esponsas. Paso 1. Formamos equipos. Cada equipo debe ter entre 3 e 6 participantes. Nembargantes, poden xogar tantos equipos como grande sexa o terreo de xogo. Paso 2. Preparamos o terreo de xogo. Ao carón de cada equipo colocamos un balde cheo de auga e a unha distancia duns 15 pasos unha botella de cristal baleira. Os equipos sitúanse ao redor do seu balde. Paso 3. Mollamos a esponsa. Cada xogador colle o seu cuarto de esponsa de baño e a empapa na auga do seu balde e espera a orde de empezar o xogo. Paso 4. Comeza o xogo. Cando o director dá a orde, todos deben saír correndo a botar a auga da súa esponsa na súa botella. É moi importante que cando escorran a auga non toquen en ningún momento coa man a botella de cristal. De facelo, se tiraría coa auga que tiveran e terían que volver a empezar. Paso 5. Outra vez. A partires de aquí, teñen que facer o percorrido de ida e volta ata conseguir que a auga da súa botella reborde. Paso 6. Rematamos. O equipo que consiga que a súa botella sexa a primeira
en botar por fora auga será o gañador. O resto seguen xogando ata que todos o conseguen. Listo, e agora a xogar. Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas.